Ola, moi bons días a todos. Sexan benvidos a unha nova edición da cerimonia de imposición das medallas Castelao. Permítame que saúde en primeiro lugar o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, o conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes e chanceler destas medallas, Diego Calvo, a todas as autoridades e representacións, por suposto, os 5 galardoados. Reciban tamén un saúdo moi cordial ás persoas aquí convidadas e, por suposto, as que seguen en directo esta retransmisión a través da Televisión de Galicia e da Radio Galega. Estamos nun ano que nos recorda dous fitos moi significativos na vida de Castelao e que definen o seu incansable traballo, o seu incansable labor en defensa da lingua, do patrimonio cultural e da identidade de Galicia. Dous fitos que sinalan que a súa vocación pola terra nunca perdeu o foco, nin se deixou enguedellar por lucimentos que, por outra parte, podían ser moi lexítimos. Hai 100 anos, exactamente, en 1926, Castelao publicou Cousas, unha obra coa que case podemos dicir que inaugura un novo xénero, pero que en todo caso lle deu sona e prestixio literario. Como recoñecemento case inmediato ese mesmo ano, de 1926, foi nomeado membro numerario da Real Academia Galega. Pero non foi algo buscado, senón a consecuencia dun traballo. Non rexeitaba Castelao os galardóns, pero fuxía de consideralos o remate de nada. En Sempre en Galiza explicouno dunha forma clara e con certa retranca. Dicía así: hai homes que confían na posteridade e soñan con triunfar despois de mortos, convertíndose en estatuas de bronce ou de mármore. Prefiro aqueles que consiguen que a idea que predican hoxe bote axiña raíces no sentimento popular. Tamén os galardoados deste ano reciben esta medalla como froito dun traballo. E todos esperamos que non sexa o remate de nada, senón un novo estímulo para seguir traballando por Galicia. Antes de proceder á imposición das medallas Castelao deste ano, temos a oportunidade agora de gozar da voz de Antía Muiño, que nos vai interpretar a peza Canta, miña compañeira. Canta, miña compañeira, canta. Canta, miña compañeira, que tienes linda garganta, y ay, déixame subir o carro carreteiro, déixame subir o carro que me mueve.
carro carreteiro, déixame subir. O carro que me muero, Agora o conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes e chanceler destas medallas, Diego Calvo Pouso, vai facer lectura do acordo do Consello da Xunta do pasado 22 de xuño, decreto polo que se conceden estas medallas Castelao 2026. Decreto 65/2026 do 22 de xuño polo que se concede a medalla Castelao. En atención aos méritos que neles concorren, por proposta do Conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, e logo da deliberación do Consello da Xunta de Galicia na súa reunión do día 20 e 2 de xuño do 2026, concédese a medalla Castelao a Fundación Andrea, Esteban Batallán Cons, Mar Campeáns Garrido, Adrián Ben Montenegro, María Barallobre Tomé. Santiago de Compostela, 22 de xuño de 2026. Alfonso Rueda Valenzuela, presidente. Diego Calvo Pouso, conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes. Solicito agora a presenza neste escenario do presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, que vai proceder á imposición destas medallas Castelao 2026. E toca agora facer unha breve reseña dos galardoados antes de recibir esta distinción de mans do presidente da Xunta de Galicia. O Consello da Xunta acordou recoñecer o traballo desde xa hai máis de 20 anos da Fundación Andrea, entidade que apoia de xeito integral as familias con nenos con enfermidades de longa duración, crónicas ou terminais. A Fundación, impulsada por Charo Barca en memoria da súa filla Andrea, ofrece axudas económicas, atención psicolóxica e aloxamentos adaptados preto do Hospital Clínico de Santiago para esas familias con rapaces ingresados. Fai tamén un esforzo importante por humanizar os espazos pediátricos nos hospitais. A Fundación Andrea obtivo a insignia de ouro da Sociedade Galega de Pediatría e tamén recibiu a medalla do Concello de Santiago. Charo Barca recibe agora a medalla Castelao de mans do presidente da Xunta de Galicia. Señor presidente da Xunta de Galicia, presidente do Parlamento, delegado do Goberno de Galicia, alcaldesa de Santiago, señores membros, canceller, señores membros do Consello, autoridades, membros do padroado da nosa Fundación, premiados, familia, amigos,
moi boas tardes. Para todos os que formamos parte da Fundación Andrea, recibir este recoñecemento supón un auténtico privilexio e ao mesmo tempo unha fonda responsabilidade. O traballo que levamos facendo hai xa 20 anos e o compromiso que mantemos coas familias dos nosos nenos e nenas aqueixados por enfermidades de longa duración, crónicas ou terminais e con limitados recursos, vese hoxe galardoado. Acollemos esta distinción co corazón cheo, conscientes da honra engadida que supón compartir este acto con cada un dos demais premiados. Nesta data, en este lugar tan significativo para a memoria de todos os galegos como símbolos da nosa identidade histórica e cultural. Esta medalla concedida á Fundación Andrea pertence ao esforzo de todos os que sempre estades aí, ao noso carón. Pero hoxe precisamos dedicarlla ás familias dos nosos pequenos enfermos, auténticos heróis que loitan cada día por saíren adiante. Son os verdadeiros protagonistas desta importante singradura que comenzamos con eles como faro tras a estela deixada por Andrea como guía e motor. Traballamos en escatimar recursos para que nunca teñan que adentrarse en solitario nunha das travesías máis complicadas que a vida pode agochar. Esta fundación naceu dunha vivenza persoal, naceu de amor e da dor dunha nai pola súa filla, que co transcorrer do tempo, tras o seu falecemento, foi quen de canalizar todo o vivido e o aprendido con ela para mudalo acompañada dos seus neste proxecto tan fermoso que é hoxe. Unha entidade con alma, que leva o seu nome como bandeira e que é capaz de alumiñar ese refuxio para infinidade de familias en toda Galiza. Unha organización que ten o privilexio de ir arroupada no seu camiñar por infinidade de institucións, empresas, organismos e por riba de todo de persoas extraordinarias, valiosas e irrepetibles, como a nosa directora, o noso equipo de traballo diario, o padroado, os voluntarios, os padriños e a madriña e as variñas máxicas da Fundación, contaxados todo pola vontade e a ilusión de facer cousas que importan e dar sen agardar nada a cambio. Unha Fundación Andrea chea de corazón, que se alimenta dunha única forza transformadora, a vontade colectiva de querer servir de axuda efectiva e real para quen tanto precisa, sen máis. En moitas ocasións, dignos que esta Fundación ten algo máxico, que estar cerca de nos proxecta enerxía positiva e que colaborar con Andrea é adictivo. E sempre lles trae de volta cousas bonitas e boas ás súas vidas. O que non saben é que o que reciben é soamente a proxección e reflexo de todo iso bo que eles están a agochar aos demais. Quero destacar que esta medalla que hoxe recibimos co nome de Castelao ten ademais para nós un significado moi especial, porque nos lembra algo que el destacou na súa obra. Mirar onde ás veces máis custa mirar, non só non apartar a vista da dor, da fragilidade ou da injustiza, senón recoñecer nelas a dignidade de cada persoa. Castelao soubo poñer no centro os máis vulnerables, lembrándonos que unha sociedade tamén se mide pola maneira na que coida, acompaña e sostén a quen máis o precisa. Porque acompañar tamén significa ollar de fronte aquilo que outros prefiren non ver. Para él, a infancia era a promesa do futuro de Galicia. Para a Fundación, cada neno coidado é a esperanza de manter viva a alegría e a inocencia no medio da treboada. Por iso, esta medalla non premia soamente unha traxectoria de 20 anos de entrega incondicional, premia tamén o latexo máis puro do noso corazón como entidade galega. Queremos agradecer do xeito máis profundo e sincero á Xunta de Galicia, na persoa do seu presidente, e aos membros do Consello, a todos, este premio que nos emociona. Grazas por recoñecer a labor da Fundación Andrea. Grazas por estar sempre dispostos, dende a administración que dirixides, para apoiar o noso traballo e o de tantas entidades colaborando con nos para facer cousas que son realmente necesarias. E grazas por non deixar de poñer nunca o foco sobre as distintas realidades que viven tantas familias de tan diversas maneiras en Galicia e que merecen toda a nosa implicación, atención e compromiso, demostrando que os colectivos do terceiro sector da sociedade civil e as administracións públicas podemos e debemos sumar forzas para facer xuntos da nosa terra unha comunidade máis amable, máis grande e máis equitativa. E a ti, Andrea, filliña,
grazas infinitas, porque o teu nome, a túa ensinanza de vida e o teu espírito siguen moi presentes, iluminando o camiño que emprendemos hai 20 anos e que hoxe segue máis forte e máis vivo que nunca. Nos continuaremos traballando así por todo iso que paga a pena e que queda por facer. Moitísimas gracias. O trompetista Esteban Batallán Cons conta cunha longa traxectoria internacional. Comezou os seus estudos de música con 7 anos na localidade natal, en Barro, en Pontevedra. Logo ampliou eses estudios nos conservatorios de Pontevedra e de Vigo. Durante a súa carreira foi trompetista principal nas orquestras de Chicago e Hong Kong e ten colaborado con orquestras sinfónicas de varios países. Batallán é membro do Departamento de Trompeta en DePaul University de Chicago e profesor da Civic Orchestra na mesma cidade. Foi gañador de varios premios, entre eles o concurso internacional Yamaha ou o Marie Sandreville de París. Esteban Batallán recibe hoxe de mans do presidente da Xunta a Medalla Castelao. Señor presidente da Xunta de Galicia, autoridades, galardoados, señoras e señores, moi bo día. A Medalla Castelao ten un significado moi importante no eido da cultura galega. É a distinción que todo artista ansía acadar. Significa moito para min estar aquí hoxe recollendo este galardón. De verdade, moitas grazas. Grazas por pensar en min e premiar así a miña carreira. O meu é a música e non son as palabras, pero aínda así vou intentar transmitirlles unha pequena reflexión. Teño a gran sorte de actuar como trompetista nas salas de concerto máis importantes do mundo e impartir aulas nos conservatorios e universidades máis prestixiosos. E a pregunta que máis veces me fan tanto alumnos como ao público en xeral é: e ti onde estudiaches? Quen foi o teu mestre? Esperan que na miña resposta cite a un dos conservatorios máis prestixiosos de Europa ou a un dos mestres máis recoñecidos a nivel mundial. A súa sorpresa ven cando lles explico que eu estudiei no meu pobo, na Escola de Música de Barro, e despois nos conservatorios de música de Pontevedra e Vigo, e sempre co mesmo mestre, o mestre doutor de trompeta Javier Viceiro. Non necesitei buscar outros sitios porque o mellor tiñao aquí, en Galicia. A formación que recibín levoume a acadar todos os logros na miña carreira. Galicia é terra de músicos, terra de bandas de música. En cada vila, por moi pequena que sexa, hai unha escola de música onde os cativos comezan a súa andaina musical. E non só eso, senón que aprenden valores de convivencia, amizade, respeto e compromiso. Para aqueles que queren ir un paso máis alá, temos os conservatorios profesionais de música e para os que queren profesionalizarse, temos 2 magníficos conservatorios superiores. En definitiva, temos o sistema de ensinanza musical perfecto. Só necesitamos coidalo, apoialo e, sobre todo, creer en nós mesmos, porque Galicia é, sen dúbida, un lugar especial. Por todo isto, recollo hoxe esta medalla Castelao cheo de felicidade e non só por min, senón porque sinto que este galardón é o recoñecemento a todo un sistema que funciona, o noso. Por iso gustaríame dedicarlle primeiramente este galardón á miña familia
E despois a todos os músicos de Galicia, tanto profesionais como afeccionados, así como todas as xeracións que están por vir. Moitas grazas. Outra das medallas Castelao deste ano recae en Mar Capeáns Garrido, doutora en Física pola Universidade de Santiago de Compostela. Ampliou logo os seus estudios en Suíza e Alemanha. A maioría da súa traxectoria profesional está ligada ao Consello Europeo para a Investigación Nuclear, o laboratorio de física de partículas máis grande do mundo, e onde segue traballando desde hai uns meses como directora de operacións. É autora de máis de 500 artigos científicos publicados e participa tanto en avaliacións de programas de física de partículas a nivel internacional como en programas específicos da Comisión Europea. Mar Capeáns recibe agora a medalla Castelao de mans do presidente da Xunta de Galicia. Señor presidente da Xunta de Galicia, autoridades, compañeros e compañeiras galardonados, queridos amigos e amigas, recibo esta medalla cunha emoción que é difícil de expresar. Quero agradecer á Xunta de Galicia pensar que o meu traballo poida merecer semejante recoñecemento. Permitirme estar con xente de ámbitos tan diversos que engrandecen Galicia. É realmente unha honra. Moitas veces pregúntanme que significa traballar no SEN. Que significa? Significa formar parte dun esforzo que é unha aventura humana extraordinaria. E aproveitar ese camiño para entender o universo que está cheo de ciencia e tecnoloxía, a veces para mellorar a vida das persoas. Significa comprobar cada día que o coñecemento non tende de bandeiras, que a cooperación é máis poderosa que a confrontación e tamén que o progreso só é posible cando compartimos talento, recursos e confianza. Como científica, poucas cosas me alegran máis que ver como Galicia entendeu este reto, ha ido incorporando a ciencia, a innovación no seu tecido industrial, académico, o tempo que modernizaba as infraestructuras de investigación. Non existe un xeito máis consistente de medrar como sociedade. E se algo aprendín así tamén nestes anos, sé que os avances son posibles cando sumamos esforzos. Por iso, esta medalla non a tomo como algo personal. Para mí é algo que comparto, evidentemente, ca miña familia, tamén con moitos compañeiros de camiño. E gostaríame, además, que se revise para transmitir unha mensaxe ás rapazas que soñan con facer ciencia, que confíen no seu talento, que non acepten os límites. A miña trayectoria de tantos outros demostra que os galegos e as galegas somos quen de participar nos proxectos científicos máis ambiciosos do mundo. Eu marchei hai máis de 30 anos, pero Galicia acompáñame sempre no xeito de entender o traballo e a maneira de estar no mundo con modestia, pero con determinación, e sen perder de vista o pasado para construir o futuro. Temos talento, temos capacidade, e se de algo sabemos no CERN é de traspasar fronteiras, ás veces é necesario. Non teñamos complexos para sair ao mundo, ampliar coñecementos, experiencias
e sigamos creando entre todos esta terra a que sempre queremos regresar. De miña parte, neste momento de actualidade, ánimo e forza aos galegos en Venezuela e aos venezolanos en Galicia. De miña parte, nunca imaginei que o camiño que me levou ao Tosern me traería de unha volta dun xeito tan emocionante. Gracias de corazón. As medallas Castelao deste ano ollan tamén cara ao deporte, para recoñecer a traxectoria de Adrián Ben Montenegro, un atleta de Viveiro especializado no medio fondo e cun talento chamativo, quen o vivo sabe, cando compite nas grandes citas. Adrián quedou quinto nos Xogos Olímpicos de Tokio 2020 na proba de 800 metros. Gañou o Campeonato de Europa en pista cuberta de 2023. O pasado mes de febreiro proclamouse subcampeón de España noutra distancia, os 1500. A vos seguro que o recoñecemento de hoxe será un estímulo para o próximo reto, que son os Campeonatos de Europa, que se van disputar no próximo mes de agosto en Birmingham. Adrián Ben Montenegro recibe agora a medalla Castelao de mans do presidente da Xunta de Galicia. Bos días a todos, querido presidente, autoridades, galegos e galegas. É para min unha honra inmensa estar aquí hoxe, recoñecido cunha distinción tan importante como esta medalla Castelao. Quero comezar dando as grazas tanto ao presidente como a todas estas autoridades por esta elección que recibo con orgullo e tamén con responsabilidade. Como eu non corro só, gustaríame agradecer a todas as persoas que puxeron ese graniño de area para facer isto posible. Por ende, grazas aos meus adestradores, Luís, Pedro, Felipe, Mariano e agora Arturo, por ensinarme moito máis que técnicas deportivas. Foron capaces de involucrarse conmigo sen pedir nada a cambio, cuns valores fundamentais para que pudese chegar ata onde hoxe estou agora. Grazas á miña familia, o meu principal motor, protexéndome co seu apoio incondicional. Sen eles, que sacrificaron tanto, este recoñecemento sería imposible. A súa forza e, sobre todo, o seu amor foron e serán sempre a miña maior inspiración. Tamén quero facer unha mención especial para o meu patrocinador Adidas, que xunto con Alberto Suárez, o meu representante, son os que me cuidan e me miman nesta aventura para que así poida estar sempre na miña mellor versión. Eu nacín en Viveiro, terra da que me sinto profundamente orgulloso. Galicia está no meu corazón e tamén na miña identidade. Por iso, sempre que me escoita falar e di «Ai, que acento máis bonito tienes, de onde eres?» A única resposta que podo dar é galego e a moita honra. Por iso, aínda que son só un deportista, sempre levaría o nome de Galicia con dignidade por todas as pistas internacionais onde teño competido. Esta é unha terra de esforzo, de raíces firmes e de solidaridade, valores que intento reflectir en cada carreira. Se con algo do meu traballo ou con algo do meu exemplo puiden axudar a que alguén leve unha vida máis saudável ou máis feliz, iso xa para min vale máis que calquer medalla de ouro. Para rematar, gostaríame contarvos unha conversa que fai pouco que tuven cun amigo. El preguntoume, si puderas volver 5 anos atrás, faríalo? Eu, pois un pouco perplexo, e como bon galego respondín, depende. Volverías con meus recordos que teño hoxe ou sin eles? Home, cos teus recordos, me dixo. Entón parei a pensar que, en realidade, sería un pouco unha tontería.
Ao final, sí, podría corrixir algúns erros, tomar mellores decisións, quizá incluso ganar algunha lotería. Pero tamén sei que cada decisión cambia o camiño e intentar arreglar problemas do pasado non me convertiría na persona e no home que son hoxe en día. Por iso respondín: o máis sensato, amigo meu, sería volver sin os meus recordos, ao que el me respondeu algo que non olvidarei xamais. Entón, hoxe podería ser fai 5 anos. Aproveito. Creo que é unha idea maravillosa para todos nós. Non debemos ter medo ao fracaso. Debemos temer que a oportunidade non exista. E creo que todos os que nos encontramos aquí e todo o pobo galego sigue tendo a oportunidade de ser mellor que hoxe. Moitísimas gracias e viva Galicia. A quinta medalla Castelao deste ano é, se mo permiten, un magnífico postre, porque recae na propietaria dos restaurantes La Penela, María Barallobre Tomé. Tras exercer durante case 30 anos como mestra, abriu o seu primeiro establecemento en Coirós. A cousa foi tamén que inmediatamente abriu outro na Coruña e máis tarde en Madrid, Barcelona, Bogotá, París. A Penela foi distinguida xa pola guía Repsol e foi tamén recoñecida a nivel internacional como o primeiro local embaixador da tortilla de Betanzos. Todo nace dunha vocación de servizo e de entendela como María confesaba nunha entrevista. Dicía: a hostalería non é unha servidume, servir non é o mesmo que a servidume, é facer felices os clientes. Quen o probou o sabe. María Barallobre recibe agora a medalla Castelao de mans do presidente da Xunta de Galicia. Bueno, hola, buenos días. Yo soy María Barallobre y soy de una chica de aldea. Nací en Coirós, que está cerquita de Betanzos. Luego, pues, después de estar intentando estudiar, porque en aquel entonces era más complicado que ahora. Ahora, pues, gracias a Dios, puedes hacer una carrera en cualquier facultad de La Coruña o Santiago, concretamente. En aquel entonces no, en aquel entonces, para poder estudiar, tenías que venir única y exclusivamente a Betanzos. Y para ello tenías que venir, porque era venir andando y regresar andando los 5 kilómetros que separan Coirós de Betanzos. Pero bueno, todo salió bien y terminé magisterio, el cual ejercí durante bastante tiempo. Pero luego se me ocurrió montar un restaurante y me enamoré, digamos, un poco de la profesión, sobre todo de lo que era no precisamente hacer la comida más o menos, que para eso
procuré buscar la gente adecuada en aquel entonces, que a lo mejor había tenido un restaurante y había fracasado y entonces iba a trabajar con alguien, sino que yo, más que en sí las fórmulas, buscaba personas que las realizaran, porque yo lo que quería era un restaurante de cocina tradicional gallega y eso era muy limitado el número de personas que la realizaban. Y entonces, pues, con esto descubrí que lo que a mí me gustaba era precisamente estar en la sala, estar con los clientes, que luego cuando pasa el tiempo realmente son tus amigos. Vas ahora por La Coruña o incluso en Santiago y tengo muchísima gente que me saluda porque me conoce del restaurante. Bueno, y luego pues los años fueron pasando y continué pues metida en ello. Pedí la excedencia en el magisterio, dejé la escuela y me quedé con los restaurantes. Vamos a ver, ¿por qué me quedé? Pues porque realmente me encontraba muy bien, muy cómoda, muy realizada. No es que la enseñanza no me gustara, sí que me gustaba, pero en aquel entonces me parecía que podía aportar más desde el punto de vista de la empresa. Y con eso me quedé. Me ayudaron mi marido, sobre todo, mucho. Luego también mis hijos. Sobre todo, tuve un problema enorme porque tuve una tragedia en estos años, que me murió mi hijo Juan, y fue el que me destrozó de una manera la vida. Pero bueno, eso, si alguno de los que estáis aquí habéis tenido la desgracia de compartir esta barbaridad, os daréis cuenta de que realmente quedas tocada de por vida. Bien, luego seguí luchando y ayudada por mi marido, que es una persona que no es solamente buen marido, sino también buen padre, buenísimo profesional de cualquier cosa. Y también mis hijos. Realmente la profesión se quedó un poco en la familia, no es individual. Pues ahora me encuentro aquí metida en esta experiencia y espero que continúe mucho tiempo con ella. También bueno, simplemente repetir que no es la profesión, no es para decir voy a extenderme en el extranjero, voy a ampliar, voy a conseguir. No, era simplemente realizar una actividad que te gusta. Así como, por ejemplo, Castelao, pues estaba feliz escribiendo, pues yo, por ejemplo, pues estoy contenta pues realizando actividades como en la cocina, o sea, en el negocio. Y bueno, así pues es la manera de que continúe luchando. Daros las gracias por acordarse de mí para el premio, porque realmente hace muy feliz al que lo recibe. Yo me siento muy contenta, muy orgullosa, sobre todo con un presidente tan guapo. ¿A que sí que tengo razón?
también es importante, ¿a que sí? No es solamente realizar la actividad bien, que el caso de él también es así, sino que el físico evidentemente influye mucho también. Pues nada, que fue una experiencia maravillosa, que nunca me habían dado, lógicamente, pero ahora todavía estuve a tiempo de recogerlo, porque ya me preocupaba un poco. Yo decía, bueno, ahora ya pero bueno, salió todo bien. Entonces, pues, encantada de los compañeros que tuve y de la gente que hay por aquí toda. O sea que ya lo dejo. Seguiremos luchando por Galicia y cuanto más nos animemos, sobre todo cuando ves así a gente joven, mejor para todos porque será un bien para la comunidad. Por lo tanto, pues viva Galicia y gracias por darme. Bueno. Moitísimas gracias, María, por este testemunho de vida tan entrañable e simpático. Ten agora a palabra o presidente da Xunta de Galicia. Presidente do Parlamento de Galicia, conselleiras, conselleiros e demais membros do Goberno galego, delegado do Goberno en Galicia, alcaldesa de Santiago e demais alcaldes e alcaldesas que hoxe nos acompañan, valedora do Pobo, conselleiro maior do Consello de Contas, presidenta do Consello de Cultura, presidenta da Academia, presidente do Consello Consultivo, presidenta da Diputación de Lugo, deputados e senadores, eurodeputado, voceiros do Grupo Popular e do Grupo Mixto, deputados e deputadas autonómicos, reitores das Universidades de Santiago e de Vigo, reitoras, presidentes das autoridades portuarias de Vilagarcía, de Marín Pontevedra, de Vigo e de Ferrol, representantes dos distintos órganos do mundo da cultura e da empresa e de diferentes entidades que hoxe nos acompañan, membros das Forzas e Corpo de Seguridade, medios de comunicación e, sobre todo, e principalmente, galardoados e galardoadas, os 5 galardoados e galardoadas, os grandes protagonistas, como todos os anos, das medallas Castelao. 42 anos despois da súa creación, no ano 84, cada 28 de xuño dámonos cita neste acto solemne para impoñer as medallas Castelao. Medallas coas que queremos rendir tributo a persoas e institucións que teñen destacado ao servizo de Galicia e das súas entes, que son, podemos escoitalo, protagonistas tamén de trayectorias persoais e profesionais exemplares e inspiradoras para o conxunto de todos nós. Este acto institucional representa o conxunto de Galicia, unha comunidade que somos o resultado das achegas e dos esforzos de infinidade de persoas ao longo da nosa historia, aquí e na Galicia exterior. Porque a Galicia dos nosos días non se pode entender, efectivamente, sin a Galicia de migración e, por iso, estes días, Galicia entera vivimos co corazón encollido, pendientes das noticias terribles, por desgracia, e máis, consonte vai avanzando as horas, que chegan de Venezuela, onde 2 terremotos devastadores deixaron tras de sí morte e desolación. Por lo tanto, neste acto tan solemne, un abrazo moi afectuoso
para o pobo de Venezuela e tamén para a comunidade venezolana asentada en Galicia e que seguimos todos, pero eles especialmente esta desgracia, con dor e coa impotencia da distancia. Que todo o mundo teña a seguridade de que a solidariedade de Galicia, a da sociedade galega e, por suposto, das súas institucións e administracións, está e estará nos vindeiros días, nas vindeiras semanas, especialmente o carón de Venezuela para axudalos en todo o que podamos. Señoras e señores, as medallas Castelao que os impoñemos son tamén unha expresión do afianzamento da nosa autonomía. Da man da súa autonomía, Galicia transitou nestas casi 5 décadas pola etapa de maior estabilidade, de maior avance e de maior progreso de toda a nosa historia. Porque democracia, autonomía e prosperidade camiñan e teñen que camiñar sempre da man. Non hai atallos, por máis que determinados discursos, casi sempre populistas, traten de convencernos do contrario. Democracia, autonomía e honestidade son o mellor ecosistema no que cultivar a prosperidade e a estabilidade de Galicia. E temos a nosa historia, calquera etapa da nosa historia, para poder comprobar que é así. Galicia, en versos de Cabanillas, é nai e señora, e ese, precisamente, debe ser o noso primeiro e principal obxectivo, especialmente para todos aqueles que temos responsabilidades públicas baixo a cor política que sexa. Cumprir con Galicia e servir ao interese de Galicia prescindindo de dogmas, de presuicios, de calquera cousa que non sexa buscar o interese xeral. Galicia nai e señora que nos debemos e pola que traballamos, sen privilexios respecto ás demais comunidades. Todas formamos parte de España, unha España que non pode admitir discriminacións, como as que ás veces intentan impoñernos, e ás veces coa complicidade de quen pretende presentarse como exclusivo interese de sentimentos que son, intérprete, perdón, de sentimentos que son de todos. No seu anverso, a medalla que acabamos de impoñer reproduce, xunto á cruz a espada deseñada por Castelao, a inscripción Deus Fratresque Galicia, Deus e os irmáns de Galicia. Está tomada un poema de Alfredo Brañas, pero ten unha mensaxe potentísima. A España constitucional da que formamos parte non pode admitir intentos de discriminacións entre cidadáns ou entre os territorios que a integramos, aínda que nos intenten impoñer. Parafraseando precisamente os versos de Alfredo Brañas, non somos nin eles amos, nin servos nós. E, polo tanto, Galicia vai defender os seus dereitos agora e cara ao seu futuro. Señoras e señores, as 5 persoas as que acabamos de impoñerlles as medallas Castelao neste ano 2026 constitúen, como decía ao principio, unha extraordinaria representación da Galicia actual, con todo o que traemos do pasado e con todo o que temos cara ao futuro. Todos os anos, creo que os 5 galardoados ou galardoadas os representan. Non é sinxelo por falla de candidatos, sino precisamente por poder seleccionar entre todos os candidatos e candidatas posibles os que consideramos os mellores e os máis axeitados para representar a toda a sociedade galega. Representa unha Galicia xenerosa que quere cultivar a excelencia, que desborda talento e que se esforza cada día superando metas e traballando sen desmayo na Galicia territorial, na Galicia exterior, en toda aqueles lugares onde os galegos nos sentimos representados. A Fundación Andrea, impulsada por Charo Barca, logo dunha amarga experiencia persoal que ela mesma refería, lémbranos cada día a grandeza do ser humán capaz, como fixo Charo, de sobrepoñerse a máis dura adversidade que perder unha filla e converter esa adversidade nunha vontade para axudar a familias que están pasando polo mesmo e a pasar toda esa etapa durísima
un pouquiño mellor. Charo Barca e toda a gran familia que colabora coa Fundación Andrea fai realidade cada día esa lección de vida que a pequena Andrea seguro que lle deixou, amar e dar sen agardar nada a cambio ou, polo menos, agardando que o tránsito desas persoas sexa o mellor posible. Moitísimas gracias, Charo, por todo ese traballo. Esteban Batallán Cons, un dos trompetistas, o decía Fontela na súa presentación, máis recoñecidos da escena musical mundial. Actuou e actúa coas orquestas máis prestixiosas do mundo e nos escenarios máis difíciles, máis competitivos e donde só teñen acceso os mellores, como Esteban. Ele decía, formouse como músico en Galicia. Sorprende a moitas persoas que lle preguntan onde adquiriu ese virtuosismo, que probablemente teña moito que ver co seu ambiente familiar, un pai melómano, recordaba estes días nunha entrevista, con dotes da natureza, pero sobre todo con a capacidade de querer aprender e de superación que lle levou ata onde está agora e ata onde queira chegar. A súa trayectoria persoal pon de manifesto o valor do esforzo, a importancia da humildade e a importancia tamén de aproveitar os recursos formativos dispoñibles aquí, na súa terra, que lle abriron as portas dun éxito que non conoce fronteiras. Marca Peáns Garrido, santiaguesa, doutora en Física pola Universidade de Santiago de Compostela e directora de operacións do CERN, o maior laboratorio de física de partículas do mundo, o máis prestixioso, con sede en Xenebra, onde ela traballa. A súa carreira científica representa a excelencia dos que aquí se formaron e foron polo mundo para acadar metas como as que ela acadou. Dende aquí, con todo orgullo e sen perder as esencias. Ela é responsable do correcto funcionamento desa gran cidade da ciencia a nivel mundial que é o CERN, onde traballan miles de científicos de todo o mundo e onde unha galega ten enormes responsabilidades. Coa súa trayectoria, Mar certifica que dende Galicia se pode chegar a participar nos proxectos científicos máis ambiciosos do mundo e o gallá que o seu exemplo sirva para reter o talento aquí en Galicia e atraer o talento que está noutros lugares a unha terra que cada vez ten máis prestixio no campo da investigación. Adrián B. Montenegro, de Viveiro, como él recordaba orgullosamente. Especializado nas carreiras de medio fondo, un dos atletas galegos máis laureados, con máis carisma, se non permiten, e que fai que seguilo sea toda unha ledicia. Recoñecementos en competicións celebradas en todo o mundo. A Medalla de Castelao, que acaba de recibir, recoñece e valora o seu imenso esforzo para chegar onde el chegou, hai que esforzarse moitísimo, a súa capacidade de superación e, sobre todo, o exemplo dos valores que el representa, se me permiten, case mellor que ninguén. Disciplina, constancia, compañerismo, capacidade de superación e habilidade para transmitir todo iso. Adrián Ben, que celebra os seus éxitos co berro de "Vamos, carallo", por se algún tiña algunha dúbida despois de escoitarlle o acento, lembra con frecuencia o sacrificio que fixo a súa familia para facilitar os seus adestramentos, facía ose tamén, e a axuda de cantos contribuíron ese enorme equipo que lle acompaña para que despois el, de xeito individual, nos poida dar esas alegrías. Amos, ademais, que o éxito deportivo é o froito de moitos esforzos colectivos. E María Barallobre Tomé, unha figura emblemática, todos vostedes acaban de comprobalo, e que representa como ninguén esa esencia do que son as nosas empresas familiares que empezan pouco a pouco, con moitísima forza vocacional e que pouco a pouco tamén vase estendendo polo mundo e que falan de Galicia, falan moi ben e falan dende a súa esencia coa autenticidade e coa sinceridade, en algunhas cousas, noutras non tanto, que donde non foi con sinceridade foi con generosidade, xa quero decirlo. Pero fala e representa perfectamente o espírito galego que vai polo mundo. Apostou pola gastronomía despois de moitísimos anos de docencia,
despois de gañarse co esforzo que a mesma contaba o seu título de mestra, e dende Coirós, agora está en moitísimos sitios. Sigue sendo unha mestra, pero é unha mestra admirada polo sector turístico galego que se sinte orgullosa de que esa innovación, esa calidade e esa identidade que nunca perdeu agora nos represente polo mundo. Polo tanto, cada un destes 5 galardoados e galardoadas coas medallas Castelao 2026 constitúen os exemplos desa Galicia calidade na que tanto insistimos e que precisa, pois, xusto eso, exemplos para entender o que é, o que somos, como traballamos, o que acadamos e como queremos facelo. Eles o fan con honestidade, con traballo duro e con vocación de excelencia. Unha vocación radicalmente afastada, por iso ten éxito, seguramente, de comportamentos e actitudes radicais que o único que fan é atentar contra o nome das persoas e institucións contra ese sentidiño galego que gusta da mesura con esforzo. Unha Galicia que ten a lealdade institucional e o respeto ao ordenamento xurídico como norma de conducta, sen esquecer nunca que o importante é conseguir o benestar e a felicidade colectiva. Unha Galicia que aposta polo sí e que non se pecha as novas oportunidades que se nos ofrecen, que pide respeto, pero que abre os brazos a todos aqueles que queiran vir aquí a incrementar a nosa riqueza e o noso benestar. Unha Galicia, por lo tanto, aberta ao mundo, que explora novos horizontes para todo, tamén para as nosas industrias, que abre os brazos, como decía, a empresas e profesionais do país, os que veñen de fora, por suposto, os galegos da diáspora, e que lles di que se queren regresar a terra dos seus maiores para desenvolver aquí un proxecto de vida baseado no traballo, no esforzo e na integración, aquí sempre van ter as portas abertas. Falamos tamén dunha Galicia que cultiva os valores do esforzo e da excelencia e que é consciente, somos conscientes, de que o éxito neste mundo tan competitivo no que estamos, o que está por vir, virá da man da ciencia, da innovación, da preservación dos recursos naturais que nos foron legados e desa maneira de ser que os nosos pais, os nosos antepasados nos transmitiron, que vai de xeración en xeración e que temos a obriga de transmitir os que veñan detrás de nós. Unha Galicia que nin quere nin pode deixar a ninguén atrás, que ten que coidar especialmente aqueles que máis o precisan, os nenos e nenas, as persoas maiores, os que teñen problemas de saúde, os que teñen algún tipo de discapacidade, necesitan e confían en recibir a axuda de todos nós. Unha Galicia, en suma, que a achega de todos e con todos aspira a contar. Unha Galicia que hoxe sentiuse, creo sinceramente, perfectamente representada por estes 5 galardoados, que se sinte moi orgullosa e que hoxe lle recoñece o seu traballo que representa a tanta xente. Moitísimas gracias. Moitas grazas, presidente. A entrega das medallas Castelao, esta cerimonia chega a súa fin. Noraboa novamente aos 5 galardoados. Grazas a todos pola súa asistencia. Solicito de novo a presenza neste escenario do Conselleiro de Presidencia, Xustiza, Deportes e Chanceler das medallas Castelao, Diego Calvo. E, como decía, é o momento de pechar esta cerimonia, este acto de imposición das medallas Castelao, ímolo facer da mellor forma posible que coa interpretación do himno galego no que levará a voz cantante Antía Muiño. Transparente
teu verdor fingido e benignos astros confinos verdes castros e valeroso chan. Non desa esquecemento da inxuria ruda encono, esperta do teu sono, fogar de os voces generosos a nosa voz entenden e con arrobo atenden o noso ronco son. Mais ignorantes e feridos e duros, imbéciles escuros, non nos entenden, non. Os tempos son cheios